O próximo martes, día 23, abrirá o prazo para anotarse no xantar de Confraternidade da Pobra que se celebra o venres 17 de outubro. Terán prioridade os empadronados no municipio. A venda de entradas vai ter lugar na Casa do Concello, na planta baixa, este ano, e o custe por persoa é de 18 euros. Este ano, como novidade, imos a facer dúas quendas para a venda de entradas. Imos comezar coas persoas empadroadas na Pobra, que van a poder adquirir as súas entradas dende o 23 de setembro ata o 3 de outubro, ambos os dous incluídos, e as persoas de fora da Pobra deberán adquirir as súas entradas dende o 6 ata o 10 de outubro, ambos os dous incluídos tamén. A cita, que como en anteriores edicións terá lugar no pabillón de Venecia, reunirá a 750 maiores que poderán disfrutar dunha xornada de reencontro. O menú constará de 2 mariscos, peixe, carne e sobremesa, amenizada polo grupo Trécola e Mar da Vila Music. Este día vai a ser unha xornada para xantar, para bailar, pero sobre todo para disfrutar e reencontrarnos cos amigos e as amigas, non? Que bueno, seguro que temos todos moitas ganas de ver. Neste día imos contar coa actuación de Trécola con Mar da Vila Music. O xantar correrá a cargo da empresa Chicolino, que foi a gañadora da licitación. Quero aproveitar a ocasión tamén para agradecer ás empresas que colaboran connosco a correr cos gastos, fan unha aportación económica e axudan a correr cos gastos para a celebración deste día.